Mirei que, desgraciadamente, máis unha vez temos que estar aquí solidarizándonos, en este caso con Carlos Callón, e o Bloque Nacionalista Galego pois tamén o fai, ¿no? Simplemente porque vivimos pois nun mundo ao revés, é dicir, vivimos nun mundo onde se criminaliza a defensa do idioma galego, mentras a vulneración da lei pois goza de impunidade, ¿no? Por tanto, dende o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, é evidente que temos desgraciadamente que volver a asistir a un xuicio que nunca debería ter tido lugar, ¿no? E por lo tanto, unha vez por todas, a ver se neste país empezamos a normalizar as cousas e defender o idioma propio, o idioma galego, pois deixa de ser criminalizado, ¿no? É bastante disparatado o procedemento, realmente é un procedemento que semella kafkiano, non? Que 4 anos despois de eu como presidente da mesa realizar unhas declaracións defendendo o cumprimento da lei, que dicas as veces preséntanos como que somos os do non, os da contra, non sabe que, non so que estamos realizando, as persoas que estamos a ser denunciadas por este xuiz, o que estamos a pedir é que se cumpra a lei de normalización lingüística, que se cumpra no sentido de que se respeten os topónimos oficiais, tamén por parte da Administración de Xustiza, e que se respeten os nosos dereitos no sentido de que teñamos as persoas que queremos legítimamente poder realizar as xestións en galego na Administración, tamén na Administración de Xustiza, que poidamos facelo. É verdadeiramente kafkiano e disparatado que se denuncia que defendemos o cumprimento da lei. É verdade, pensamos que a Xustiza ten máis cousas que facer que 4 anos despois denunciar e tramitar o xuizo para, contra alguén que iso. Que o único que fixo foi sen insulto de ningún tipo, sen declaracións altisoantes de ningún tipo, simplemente dicirlle ao xuiz Fraga Mandián que nese momento no xuiz decano da Coruña que a lei de normalización lingüística hai que cumprirla.